Bueno, son Noel, e o meu primeiro acto de rebeldía foi cando me dixo o meu profesor de filosofía porque non tiña feito os seus deberes, e dixenlle porque non me dera a gana. Hola, eu son Laura, e o primeiro acto de rebeldía foi cando naceu o meu irmão, que dixen que bebé non, que non quería saber nada. Bueno, un dos meus últimos actos de rebeldía foi cando estaba traballando e me preguntaban sempre os viernes pola noite a última hora se podía seguir traballando hasta as tantas da mañá ou ir o sábado pola mañá. Sempre lle dicía que non. Hola, son Ana, é o meu primeiro acto de rebeldía, non recordo cando, en que anos foi, pero foi que discutín con meus pais, a marchei da casa e estuvérame todo o día buscando. Hola, son Rubén, e o meu primeiro acto de rebeldía foi cando lle prendín lume á leña que estaba ao lado da casa. Hola, son Daniel, e o meu primeiro acto de rebeldía foi que non quería chupete. Eu son Celtia e o meu primeiro acto de rebeldía foi decirle a meu pai que non quería ter máis paxariños nunha xaula. Hola, chamo Adrián e o meu primeiro acto de rebeldía foi dicir que non aos deberes do bravo. Hola, son Enrique e o meu primeiro acto de rebeldía foi cortar os cables da radio ao meu pai. Hola, son Christopher e o meu primeiro acto de rebeldía foi cando no exame de historia me deixaron de cambiar de sitio en quixo. Eu son Sonia e o meu primeiro acto de rebeldía foi cando miña mãe me quería dar un jarabe e non o quixen tomar. Hola, mi nombre es Tatiana e mi primer acto de rebeldía foi cando non me quise comer los garbanzos. Hola, chamome Sheila. Non me acordo de cando me rebelei por primeira vez, así que acabo de rebelar ahora mismo a Lola e non quixen dibujar. Vale. Eu chamome Lola e o primeiro acto de rebeldía foi cando iba con meu pai tiña que ir cas vacas e eu dixenlle que non. Son Isolina e o primeiro acto de rebeldía que recordo foi cando nun internado en Villafranca hai moitos anos unha moxa me intentou quitar unha bola de Navidad que non sabía o que era e non lle vi.